Moitas gracias. Vamos a cambiar un pouco de ritmo. Non sei se todos coñecedes o tango. Neste caso, hoxe contábamos cunha parella para bailalo, pero non pudo ser. Se alguén se quere animar a bailar o tango, pois tedes todo espacio para vos. Por certo, neste caso vou facelo eu a interpretación do tango. Titúlase Tango Galego.